Hai pouco que vivimos as eleccións galegas, no pasado febreiro. A ilusión, o entusiasmo e a mobilización que se deron ao redor do BNG fixeron que moitas cousas cambiasen xa en Galiza. Hai un antes e un despois. Os grandes cambios son procesos, e o galego xa está en marcha. En febreiro plantamos a semente deste futuro. E este 9 de xuño, nas eleccións europeas, é momento de abonar, traballar a terra, limpar as malas herbas e coidar da idea que nos deu horizonte, esperanza e ilusión. Porque o persoal é político. E nós queremos unha vida, unha realidade, unha Galiza e unha Europa diferentes. Non imos normalizar a mentira, o ruido, o todo vale. Non imos pechar os ollos ás trampas, á manipulación. Non imos aceptar o silencio nin o cinismo diante do que pasa no mundo. Queremos unha política que fale da vida das persoas, con valores que construan a sociedade en que queremos vivir. Unha política galega, diferente e a favor. Con orgullo, con voz propia, co BNG.